descubriu dunha vez foi faraón cando os egipcios mandaban e agora o bruxo Escara vai tras del noite e día, pero ten 4 guardiáns para protexer a súa vida. Entren as momias, son bellas como andar de pé. Entren as momias, protexen sempre a Ramsés. Entren as momias, e polo mundo adiante van. Entren as momias, os 5 xuntos contra o mal. Entren as momias, son bellas como andar de pé. Entren as momias, os protectores de Ramsés. Entren as momias, e contra Escara loitarán. Entren as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están. Un can traballa unha momia. Vai botarlle o arpón aos peixes nas marismas do Nilo. Pero na vida usei un arpón como este. Non é un arpón, é unha cana de pescar, para pescar con mosca. Pescades moscas con isto? Picouche un! Ese non é un can normal, príncipe. Debíamos volver a poñerte a salvo antes de que... Ei! Ramsés! Escara. Subideos a bordo. Tomo o control. Arrear estopa. Coa forza de Ra! Pon o Nilo a torno remolque. Set. Dixo Set. Non senta. É como me chamo eu. Xo sabía. Dicídeme, por que atravesaste la porta oeste? As momias derrotastes dunha vez e non penso descansar ata que obteña a miña vinganza. Son 7 Anubis. E que fan eses sacos de pulgas aquí outra vez? Vano estragar todo. Vamos, Ra. Non é hora de deitarse. Grazas! Agarrádevos.
Esta pesca da mosca é moi emocionante. Mira este titular. Supostas momias nuns disturbios cerca da área da Bahía. Rapaz descoñecido visto outra vez coas momias misteriosas da área da Bahía. Por que non me deixas a min cubrir historias como esta? Ese é un xornal de verdade. Nós non somos máis co xornal da escola. E ti non és máis ca unha reporteira de sétimo. Ese rapaz pode estar en calquera sitio. Poida que incluso estea nesta escola. Esquéceo. O teu traballo consiste en escribir ben os nomes no cadro de honor. O cadro de honor? Que nova é esa? Os alumnos listos sempre forman parte do cadro de honor. Está máis visto co de un can traballa un home. A noticia está en que os listos non figuren no cadro de honor, porque aí xa temos un home traballa un can. Estás me dicindo que hai un can na escola? Vou ir buscar unha historia substanciosa. Algo que os nosos lectores lle poidan metelo dente. Xa mandei un reporteiro para cubrir o menú da cafetería. Este non ve unha historia boa aínda que o maten. Ei, isto sí que parece interesante. Que? Que levas na mochila, Elvis? Chámome Presley. Vamos ver o que leva. Ai! Solta! Non sabes que está prohibido traer xoguetes á escola, Paspán? Trae iso aquí! Porque senón que... Vaya, esta leria do Exipto vale de algo. Collo! Será mellor largar daqui. O Exipto ten ese efecto nalgúnha xente. Que clase de escritura é esta? Ei, iso é meu! Gustaríache comentarme o que pasou? Non. Eses eran xeroglíficos como os que facían no antigo Exipto. Para min que acabo de bater cunha historia. Debe de ser a miña imaginación. Para onde foi? Ando buscando as momias. Dunha vez ti fixéchesme cruzar a porta a oeste para axudarche a dar con elas. Pois agora vasme axudar ti a min. Que é o que necesitas de min? Quero algo co olor das momias para que as poidamos rastrexar. Teño isto, é pó das vendas das momias. Perdoa, o pó de momia sempre me fai esbirrar. Vouche axudar a dar coas momias, Seth. Pero Ramsés faime falta vivo. Non! Voume desfacer do rapaz tamén. Acabouse xogar ao cadeliño, pó. Ninguén che di que non a escara. Ei, a min todo o mundo me di que non. Quero dicir que eu traballo aquí nada máis. Son parte do persoal e listo. Utilicei o sono do esquecemento. Cando esperten, nin sequera recordarán que estivemos aquí. E para entón, Ramsés a mailas momias non van ser nada máis ca pó. O cazador sabio preparalle unha trampa á presa. Se Seth e máis Anubis nos rastrexan ata a esfinxe, atraerémolos ata aquí con este rastro de galletas para cá. O sabuxo deu co rastro antes do que esperaba. Usa o amuleto para chamar polos outros. Alguén lle caeron moitas galletas destas no chan. Ei!
miras por onde olfateas. Esta esfinxe fede. As momias estiveron por todos os lados neste sitio. Pois veña, a separarse. Que barullo foi ese? Sei que che deu por perseguir os coches outra vez. Non, estaba olfacteando e de repente... ¡Brum! ¡Ai! Pois levántate daí e vamos. Acabo de encontrar un rastro fresco que vai cara ao parque. Non son galletas normais, son galletas para cans. Ai, mira ti porque estaban tan duras. Oh, Chamaches por nós, príncipe. vas facer algo máis con elas? Mellor marcho para a casa, teño que facer os deberes. Xa cheguei, mamá. Chegas tarde. E que? Onde te metiches? Coñeces a Elaine, non si? Escribe para o xornal da túa escola. Estívo-me entrevistando para un artigo sobre o museo. O caso é que estaba no museo e encontreime con túa nai. Así, por casualidade. Paréceme que vou ir facer os deberes. Dime, onde coñeciche as momias? Canto hai que as coñeces? Non coñezo momia ningunha, non son máis que un rapaz normal. E iso que é? O teu gato normal? É unha gata abandonada que anda por aquí. Ten unha enfermidade na pel. Tes que levala ao veterinario. Eche mellor que non a collas. Por que? Porque rabuña. Seguramente xa te molestei bastante. Adeus. Pois sí que se rende facilmente. Acouga, Cati. Onde poderei mandar analizar isto? Facerlle a proba do carbono ou algo así? Se realmente é tan bella como parece, vou ser a primeira reporteira de 7º curso en conseguir a primeira páxina en todos os xornais do país. Ese parece un rastro fresco. Cara onde? Veña, apura. Así se fai. Mira para aquí, esgazouche a venda. A venda! Elaine! Dis que esa rapaza sospeita que ti é o príncipe Rapsés. Se a rescatamos, seguro que nos anuncian os papiros das novas. Non é máis que unha reporteira de 7º. Que ana vai crer? Scarab sí que a vai crer. O que saiba a túa identidade non estarás a salvo nunca. A decisión é túa, príncipe. Se rescatamos a Elaine, Scarab vai saber quen son. A pirámide non pode tomar esa decisión por ti, príncipe. Non, pero ao mellor pódenos dicir onde encontrala. Vas aprendendo, príncipe. Oh, pirámide sabia, dinos onde podemos encontrar ese sabuxo malvado de Set. Que nos está dicindo? Lévame ao partido de béisbol. Podesme contestar unhas preguntas? A ver, pois chámome Anubis e son un espírito do inframundo. Aquí as preguntas facémolas nós. Xa sabía. Dime, rapaciña, de onde sacaches esta venda? Unha xornalista nunca revela as súas fontes. Estou oindo algo. O cazador debe ter un plan se espera capturar a súa presa. Eu penso arrear estopa. Ese é o meu plan. Moi ben, Armón.
Seth sabe que somos 4 momias. O que nos fai falta é un engado. As momias estánse achegando no seu carro. E cantas son? Veñen as 4. 4 momias, pero non hai rastro do rapaz. Estas vendas xa me están empezando a picar. Será o pelo de gato. Podemos comprar unha salchicha xa que estamos aquí. Temos que dar a volta. E agora que facemos? Coa forza de Ra! Vai-me adormecer o braço. Vai. Quen me dera podelo gravar en vídeo. Non teñas medo, son Yakal. Así que agora temos 5 momias. Pois que ben, unha máis para gozar destruíndoa. Seth! Bo intento, Raz. Pero este can vello aprendeu algúns trucos novos. Cuidado! Abaixo! Collina, collina, collina! Oh, colleume! Acordaste de min, non será por moito tempo. Ti acordaste de min? Queres parar de facelo parvo, Anubis? Anubis! Aquí me tes! Ei! Estou vendo unha hamburguesería desde aquí arriba. Suplicar non che vai valer de nada. Que alguén me desate, por favor. Quero tomar notas e facer entrevistas. Téñome que asegurar de que escribo ben os nomes. Escríbese Yakal con iota. Non lle podes contar a ninguén o que viches aquí hoxe de noite. Esperta, Presley. O público ten dereito a sabelo. Xa sabía eu que tiña unha boa historia aquí. Vai sair en todos os xornais. Primeiras páxinas, titulares, en letras ben grandes. O cetro de Anubis provoca o sono do esquecemento, sabíalo? Do esquecemento? Vou ser famosa. Alumna de 7º consegue a exclusiva do século. Elaine Satter gaña o premio Pulitzer. Vámonos mandar de volta máis alá da porta oeste, que é onde deben estar. Teño unha idea, Raz. Podes tallar estas letras no meu boomer, Ra? E isto que é? Unha fórmula máxica? Pode ser. E poida que me acabe de salvar. Que pasou? Adormeciches no sofá. Ai, sí. Tiven un soño moi raro. Algo sobre un can. Non me acordo como é debido. Pero recordo ben a que vin aquí. Para descubrir a verdade sobre ti. Está ben, vou confesar.
Esta é unha arma máxica que me deron unhas momias que teñen 3000 anos. E deronma porque son o seu faraón. Déixame ver. Ei, aquí pon feito en Taiwán. Non te vas burlar de min cando sexa unha xornalista famosa. Espero que non esteas no cadro do honor. É che ben certo que hai xente que esperta de moi mal humor. Presdía un rapaz que un segredo descubriu. Dunha vez foi faraón cando os egipcios mandaban e agora o bruxo escara vai tras del noite e día, pero ten 4 gardiáns para protexer a súa vida. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, protexen sempre a Ramsés. El ten as momias, e polo mundo adiante va. El ten as momias, os 5 xuntos contra o mal. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, os protectores de Ramsés. El ten as momias, e contra as cara loitará. El ten as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están.